Se onte o presidente Luis López facía balance dos primeiros 2 anos de goberno na Deputación de Pontevedra para a provincia, hoxe o vicepresidente Rafa Domínguez centrouse nas actuacións levadas a cabo na capital. Tengo que decir que en estos 24 meses hemos puesto en marcha un proyecto sólido, responsable y ambicioso con un único objetivo: servir a las personas y transformar la provincia y Pontevedra con hechos, no con palabras. Domínguez cifrou en 28 millóns de euros os investimentos realizados en Pontevedra neste tempo. Falou dos 16,4 millóns destinados ao museo, do 1.700.000 euros da Bienal Internacional de Arte, dos 7 millóns dos convenios asinados co Concello capitalino ou das diferentes achegas realizadas para a promoción da cultura e do deporte. Vamos a seguir trabajando, vamos a seguir construyendo y vamos a hacer que esta Diputación sea útil y cercana para que invierta con corazón, pero también con cabeza. Tengo que destacar que nunca en la historia de la Diputación nunca se había invertido tanto en la ciudad de Pontevedra y nunca ha habido tantos recursos en Pontevedra por parte de la Diputación como ha habido en estos 2 años. Ademais de mirar cara atrás, na súa comparecencia Domínguez deu apuntes do que pretende ser a xestión do goberno da Deputación nos vindeiros 2 anos na súa relación con Pontevedra. Segundo o vicepresidente, a intención é investir 80 millóns de euros máis na cidade. Con la inversión en Santa Clara, con la inversión en los edificios centrales en la que estamos trabajando, con la inversión en la nueva Bienal, con las inversiones con el Concello de Pontevedra o con las inversiones en las nuevas colecciones del museo, creemos que en los 2 próximos años la inversión de la Diputación en Pontevedra podrá superar los 80 millones de euros. Domínguez deu tamén datos das visitas do Museo de Pontevedra durante o ano pasado. Segundo o vicepresidente, acadouse un récord en máis dunha década, con máis de 145.800 visitantes. Tamén participaron un 20% máis de persoas nas visitas guiadas respecto do 2023.